O Rotogal quere chegarse aos postos de playoff, superando mañá o Téxtil Santanderina. Os boirenses reciben ao campión da Copa Príncipe co obxectivo do triunfo para soñar con estar na loita polo título cando só faltan 4 xornadas de competición. A Superliga 2 encara a fase final da competición e os equipos apuran as súas opcións de loitar e conseguir os seus obxectivos. O grupo A ten unha gran pelexa aberta nos primeiros postos da clasificación, onde hai 4 contendentes: San Sadurniño, SUAC Canarias, Téxtil Santanderina e Rotogal. Só 4 puntos separan os líderes co cuarto os boirenses. En esta 19ª xornada, o Boiro Voleibol e os cántabros mídense pola terceira praza. O conxunto adestrado por Adrián Alves arrancou o 2026 con dificultades, pero foi recuperando sensacións e bo xogo, o que o levou a superar o líder, o San Sadurniño, hai 2 fins de semana. Os boirenses encadean 4 triunfos seguidos, o último máis sufrido na conta na casa do Galdacao, onde os xogadores amosaron a súa peor versión nun segundo set do que aprender. Son cuartos e manteñen viva a posibilidade de estar entre os 2 primeiros e a disputar o título, pero todo pasa polo resultado que caden esta fin de semana ante o Téxtil Santanderina. Os cántabros son terceiros e tamén encadean 4 vitorias consecutivas. A súa última derrota foi na súa visita ao San Sadurniño, e no encontro máis recente conseguiron impoñerse por 3-1 ao Vigo, polo que avantasen os boirenses nun punto. Alves agarda a un rival moi complicado na cachada, o recente campión da Copa Príncipe e que aspira a repetir co título da Superliga 2, pero o Rotogal, que leva toda a semana preparando o encontro, sabe cales son os seus puntos fortes e por onde atacar o Santanderina e facer dano. O encontro da primeira volta non deixou un bo resultado para os boirenses, que caeron por 3-0 nun encontro dominado de principio a fin polos locais. Nesta ocasión busca darlle a volta e deixar un importante triunfo na cachada. Rotogal e Téxtil Santanderina mídense mañá sábado ás 7 da tarde na cachada, con só 4 xornadas en xogo da Superliga 2.